Ben, moi bo día a todos e a todas. Este é un debate de investidura que non é un debate de investidura máis e non o é porque se produce nunhas circunstancias sanitarias, económicas e sociais moi diferentes. Toda a sociedade temos que enfrentar as durísimas consecuencias da COVID e as consecuencias máis duras son precisamente o altísimo coste en vidas humanas. Eu quero hoxe tamén ter aquí un recordo para esas 643 persoas que levan falecido no noso país e moi especialmente un cariño ás súas familias que a dor de ter que perder a un ser querido o teñen que vivir nunhas circunstancias que son realmente difíciles. As consecuencias da COVID teñen nesa cara as persoas que faltan o lado máis duro, pero tamén sabemos que hai outras consecuencias que están aí, como son as económicas. E neste momento é importante que esas dúas cuestións, a cuestión sanitaria e a cuestión económica, centren todo o traballo que fagamos no futuro no Parlamento galego e onde tamén o próximo Goberno tome nota dos retos tan importantes que temos nese ámbito. Desde o BNG dixemos, desde o inicio desta crise, xa a altura de marzo, que non íamos sair desta situación coas políticas de sempre, nin con medidas pensadas desde a óptica dunha soa organización política. Dixemos desde o primeiro momento que unha crise destas características necesitaba acordos de país. Dixémolo en marzo e vemos como agora, 6 meses despois, o presidente da Xunta colle o guante que xa desde o mes de marzo lanzamos desde o BNG e nos vamos a traballar para poder aportar para erguer este país dunha crise tan importante. Son momentos moi duros onde a cidadanía ten incerteza e medo, incerteza polo futuro, por si van a seguir no seu posto de traballo ou non, por que pasa co inicio do curso escolar, que pasa cos seus familiares nas residencias, como vai responder a sanidade ante esta segunda oleada e a responsabilidade que temos todos e todas é a de aportar solucións neste momento. Nos imos traballar desde o Parlamento para aportar esas solucións e entendemos que é importante que desde o grupo que ostenta a responsabilidade de gobernar se rompa coa tradición destas últimas legislaturas, onde vimos maiorías absolutas que se utilizaban como un rodillo para non escoitar nin aceptar propostas que non foran as do Partido Popular. Polo tanto, o Goberno ten a responsabilidade de romper con esa inercia de anos onde non se escoitou ni atendeu a ninguén e realmente ir a esta comisión coa vontade de que hai que rectificar algunhas das cuestións nas que se está traballando. Estamos vivindo un tempo diferente que require medidas diferentes e onde podemos facer desta crise unha gran oportunidade para Galiza si se toman as medidas estruturais que nos permitan reorientar o país. Lamentablemente, hoxe no discurso de investidura de Feijóo o que nos demostra é que non está pensando na Galiza do futuro. Veu cun paquete de medidas reiteradas que en todo caso dan conta dos seus incumprimentos e foi incapaz de recoñecer ni un só erro na xestión desta crise. Perdeu a oportunidade de pedirlle disculpas aos galegos e galegas por aquelas cuestións nas que non actuou ben e recoñecer que hai erros, porque recoñecer erros é importante á hora de poder enfrentar o futuro e, sobre todo, para non repetir esas mismas equivocacións. E nos vemos que neste momento hai cuestións nas que o presidente tiña que dar resposta e non o veu. Tiña que explicar por que Galiza ten a peor taxa de rastrexos de todo o Estado español. Estamos dicindo que o 80% dos casos non se localizan e, por lo tanto, temos un perigo real xa en moitas zonas de transmisión comunitaria e isto pasa porque non se fixo ben o plan de rastrexo. Tiña que explicar por que a Xunta de Galiza non conta con protocolos claros á hora de actuar frente á COVID, explicarnos por que no caso da Mariña, con 100 casos diagnosticados de COVID e sen transmisión comunitaria se tomou a decisión de pechalo e, sin embargo, noutras áreas sanitarias, como pode ser na Coruña ou Lugo, onde os casos están disparados, pasan semanas sin que se tome ningunha decisión, ou tiña a oportunidade tamén de explicarnos por que, a pesar de que sabían desde marzo que o inicio de curso escolar se ia producir o 10 de setembro, non se tomaron as medidas oportunas para que haxa unha volta ao colexio segura dos nenos e das nenas. Feijóo
puido reducir as ratios e non o fixo, Feijóo puido contratar máis profesorado e non o fixo, Feijóo puido sentarse e consensuar coa comunidade educativa un protocolo e non o fixo, e o que temos é, a poucos días do inicio escolar, a unha consellería que non está actuando con claridade nin con diálogo e que parece que está máis preocupada por ver a quen pode responsabilizar da súa inacción que por enfrentar o que significa o goberno e, sobre todo, por garantizar aos nosos nenos e nenas que van a ter ese dereito á educación con garantías sanitarias. E tamén perdeu ese Feijóo unha oportunidade de disculparse ante miles de persoas porque nun momento no que a xente maior necesitaba máis que nunca as institucións estiveron abandonadas. As cifras de falecemento nas residencias son moitas. E non creemos que os nosos maiores se podan reducir a unha media. Non é un problema de medias, é un problema que case a metade das persoas que faleceron no noso país pola COVID foron nas residencias e que en vez de tomar nota do que pasou durante esos meses e blindar as residencias de maiores, vemos como ese sistema está fallando e como a Xunta non actúa con anticipación e, por o tanto, non actúa intervindo as residencias de maiores preventivamente para garantizar que o COVID non iba a volver ás residencias. Xa é moi tarde para algunhas persoas que lamentablemente perderon a súa vida, pero aínda está a tempo o Goberno de reaccionar e de tomar a dianteira. Nos estamos nun momento no que sabemos que unha parte da sociedade vive con incertezas o seu futuro. Esa sociedade necesita saber que o Goberno vai facer todo o que este na súa man para sair adiante. Lamentablemente, hoxe vemos tamén nesta sesión de investidura que non só imos ter que loitar contra o virus da COVID, tamén imos ter que loitar contra o virus da posverdade como forma de entender o goberno, contra o virus da rutina e da resignación que parece que no que está instalado o goberno da Xunta de Galiza e contra o virus dun goberno que non ten ambición de país. Este é un momento no que necesitamos que as persoas teñan fortalezas e tamén necesitamos que as persoas teñan certezas. Esas certezas poden construírse se ven un goberno forte, con ambición de país e que está preparando e deseñando a política do futuro. Lamentablemente, nada desto formou parte do discurso de investidura de Feijóo, que por momentos nos recordaba o discurso de hai 4 anos, o discurso de hai 8 anos e o discurso de hai 12 anos. As mesmas promesas de sempre nun contexto no que máis que nunca se necesitan ideas novas. E tamén se necesita aprender dos erros que se cometeron ao longo destes anos e sacar leccións desta crise. E se algunha lección nos deixa esta crise é que non se pode deteriorar a sanidade pública nin o sistema educativo, que temos que apostar por un novo modelo donde os servizos públicos estén garantidos, que Galiza necesita cambiar o paradigma económico, poñer en marcha un novo modelo económico, que camiñemos realmente cara a unha economía verde, onde recuperemos capacidade de producir, onde para enfrentar a crise aproveitemos todo o potencial que temos no noso país, porque hai sectores onde se pode xerar industria, valor engadido e facelo dunha maneira que sexa sustentable, ou onde temos que mirar cara ao futuro enfrontando os grandes retos que ten Galiza neste momento. Vanse debatir asuntos moi importantes no Estado e en Europa e non vemos unha posición de fortaleza de Galiza, máis ben o que vemos é o entreguismo da Xunta de Galiza á estrategia do Partido Popular a nivel de Estado. E non queremos que estes sexan momentos nin para partidismos inútiles, nin para confrontacións estériles, nin moito menos para decaer na defensa inquebrantável dos intereses de Galiza. O Bloque Nacionalista Galego sabe que estamos nun momento no que hai que arrimar o ombro, no que todos e todas temos que contribuir e imos contribuir nesta etapa dando o mellor de nós. Temos a responsabilidade de ser a forza que máis medrou nestas últimas eleccións, onde tivemos un apoio importante e estamos liderando a oposición e imos traballar non coa vista de como confrontar co goberno, sino coa mirada posta en como podemos axudar a poboación neste momento, que ideas e que alternativas podemos poñer sobre a mesa. Esa vai ser sempre a oposición que faga o BNG, unha oposición exixente co goberno porque ten a responsabilidade de levar o rumbo do país, pero unha oposición que vai a apostar por poñer alternativas sobre a mesa nun momento no que a
a cidadanía require máis que nunca unha nova maneira de entender a política. Porque se algo nos preocupa das pasadas eleccións é que houve un nivel de abstención moi importante que tamén nos está dicindo que hai moitos cidadáns que creen que non está nin na Xunta nin no Parlamento a solución dos seus problemas. E temos a responsabilidade de recuperar o valor da política porque é a ferramenta que temos, sobre todo as persoas de abaixo, para poder cambiar o que non nos gusta. En definitiva, vimos un discurso baleiro onde o Goberno de Feijóo non ofrece alternativas de futuro e aquí estaremos desde o BNG para traballar por construir unha Galiza mellor, poñendo sempre por diante os intereses dos galegos e das galegas e deste país. E eu, por a miña parte, pois era o que vos quería transmitir e quedo por si hai algunha pregunta.